Moi boas noites a todas e a todos. Como ven, a Feira do Viño das máis madrugadoras, hoxe venres pola noite xa se percibe un gran ambiente aquí nesta carpa. Agardamos ás 11 da noite que empece o concerto da Roda e atopámonos agora co concelleiro de Cultura, Manuel Dieguez, que nos vai a convidar a todos a que non nos desanimemos e participemos nesta feira, non? Bueno, efectivamente, como ben dís, a pesar de que hai algúns retrasos con respecto á programación prevista polo estado do día, o concerto que estaba previsto empezar ás 11 da noite vai a comenzar ás 12, para 2 horas, é dicir, cun descansiño de media hora, e, bueno, a ver se un pouquiño se anima a xente a acercarse, xa digo, a pesar da noite que caeu e de todo o día, algún ano nos teña que pasar, a verdade é que, bueno, pois, a feira non é o mesmo, lóxicamente, e hai que sentilo, non podemos facer outra cousa, con todo o tempo non podemos loitar, pero, bueno, creo que a pesar de todo, aquí unha carpa estupenda, nadie se vai a mollar, restará ao mellor un pouco de visitantes que tiñan pensado, pero me constan datos de que está todo reservado para pasar a xente o fin de semana. Creo que hai poucas anulacións de reservas, polo tanto, pues, creo que vai a ser unha feira do viño, non como a todos os anos, pero, bueno, pues, é un dos eventos máis importantes que temos ao longo do ano e, polo tanto, pois, a disfrutar todo o mundo, visitantes e os que son daqui, por suposto, que van a facer. Hoxe venres o preludio, vemos que non hai queixa ningunha de afluencia de público, os postos gastronómicos funcionando, as adegas abertas, música para gozar da noite. Imos recordar porque mañá, xa pola mañanciña, vamos ter actividade de novo, animando a vila cos pasacalles, que estarán a cargo dos gaiteiros da Escola Tradicional de Música de Chantada, o grupo de zanfoñas da Tradescola de Lugo e as pundereteiras, un grupo de aquí de Chantada tamén. A 1 da tarde será o concerto da banda de música de Chantada, tradicional tamén aquí nesta zona da Praza de Galicia, e durante toda a tarde haberá de novo charangas, animación, adegas abertas, e irémolo recordando durante todo o día de mañá que, como sempre, pois Tele20 estará acompañándovos e os que estén nas súas casas, pois achegándolles dunha maneira ou doutra esta feira. Así que a participar. Moitísimas gracias e ata mañá.